Novamente, dovos a benvida a un congreso da nosa central sindical. Hoxe, ao noso sexto congreso. Dovos a benvida á cidade de Compostela, a pesar de terse convertido nun bo exemplo das prácticas de saqueo e expoliación as que ven sendo sometida a clase traballadora por parte dos poderes económico-financieiros e que tamén executan os seus monicreques Rajoy e Feijó nos gobernos do Estado e da Xunta de Galiza. Cando falo de que Compostela, desgraciadamente, é un bo exemplo de aonde nos conducen os recortes e as chamadas políticas de austeridade e porque esta cidade vense de converter nun deserto empresarial na que os traballadores e traballadoras en situación de desemprego superan xa o 27%, ao tempo que o goberno municipal do Partido Popular estableceuse na data de onte mesmo novamente como a meca da corrupción e o despilfarro económico cara aos seus adeptos. Mentres fuxe tanto de adotar as medidas que puideran permitir reverter a situación económica da cidade como daquelas outras que permitisen dotar dos mínimos de protección social as camadas populares máis desfavorecidas. Esta cidade de Compostela, as que vos estou a dar a benvida, ao igual que no noso país, precisa dun movimento sindical como que representamos a CIGA, para coa nosa forza e capacidade movilizadora frear dunha vez o roubo, o saqueo e a expoliación do noso povo. Porque quen acreditamos na loita de clases, sabemos que a chave para o triunfo final é a organización e a loita, porque sabemos que a clase traballadora temos a obriga de reverter esta situación. Serán eles ou nós. En esta loita non podemos ter dúbidas de que as alternativas baseadas no chamado diálogo social só nos van conducir a seguir afondando na expoliación da nosa clase. Porque queremos deixar de socializar as perdas e comenzar a redistribuir riqueza. Porque queremos rematar co saqueo económico, social, cultural e lingüístico noso povo. Porque queremos rematar coa violencia exercida dende o poder e que nos condena a fame, a pobreza, a españolización dos nosos fillos e fillas ou mesmo a morte cando nos negan o dereito á saúde e ás medicinas. Porque cremos que na unidade da clase traballadora sabemos que o único camiño hoxe, ao igual que sempre, é a movilización e a loito obreira que representamos a Confederación Intersindical Galega, a CIGA. Xa para rematar, o que acontece tamén nesta cidade a que vos estou a dar a benvida é tamén un bo exemplo do que dende a CIGA vimos combatendo nestes últimos anos e do que neste sexto congreso da CIGA de seguro imos afondar para afortalarnos e afortalar a clase traballadora galega, xa que só co necesario combate social e ideolóxico imos facer posible un cambio radical de modelo económico que permita coa nosa organización e loita construir unha patria soberana e socialista. Viva Galiza Ceibe socialista! Viva! Viva a clase traballadora galega! Viva! Viva a CIGA! Viva!